Festival Baligái ten un ADN moi claro, non? Ten música clásica, ten unha proposta, unha oferta de clásica de calidade, e dentro desa oferta, sempre unha oferta diversa, non? Con propostas máis sinfónicas, máis de cámara, ás veces dúos, ás veces voces. É dicir, cando vai ao Festival Baligái tampouco necesita saber moi ben o programa, non? Porque nin sequera as persoas e as formacións que veñen, porque a calidade é tan alta que o que tamén moitas veces o que quere é deixarse levar e poder estar nun sitio tan privilexiado como é a Mariña, ademais con lugares, con espazos tanto naturais como culturais que o festival permite descubrir e deixarse levar pola proposta musical. Bueno, nos cada ano temos un apoio bastante importante a todo tipo de programacións culturais e os criterios son basicamente aqueles que nos parece que son proxectos que van máis alá do local, do puramente local, porque obviamente no tema local nos igual temos máis dificultade para poder apoiar accións puramente locais que sexan que vayan máis alá do local e sobre todo que teñan calidade, que teñan repercusión, que teñan unha certa fortaleza en canto a súa dimensión e depois interesanos moi especialmente aquelas propostas que se fan fora do circuito habitual, é dicir, fora do circuito das cidades galegas, fora dos lugares onde digamos que xa é máis habitual ter oferta cultural. E nese sentido, o Festival Baligái, desde a comarca da Mariña, sí que nos parece que é unha enorme fortaleza facelo nunha área, nunha comarca que ten outras propostas tamén culturais interesantes, pero que este tipo de proposta non había. E, por lo tanto, isto creo que xa é un aspecto fundamental para poder apoiar o Festival Baligái nunha comarca que teña esta proposta, esta oferta cultural de enorme calidade, diversa, desde a clásica, desde o mundo da clásica, isto hai que apoiarlo, obviamente.